Tes unha nova mensaxe. Queres abrila? Abrindo mensaxe. Ola, nenos e nenas do Crash! Estou no entorno de Ribeirão, en Santiago de Arriba. Mirad os volantes, que chulos! E aqueles que dan tanto medo, aqueles son os maragatos. Ale. Los desgos e voraz tocan as cunchas, chascarras chas. Unha bonita dirixe a orquestra. Todos a miran, moito lle prestan. Un madamito e unha